moi contento nesta segunda xornada viaxeira que temos hoxe en Guntín. Pinta que vai ser o récord histórico, xa non só deste proxecto, sino meu como guía. Hai 230 persoas inscritas, así que unha maravilla seguir percorrendo a comarca de Lugo e as terras da Ulloa con este proxecto tan fermoso co que levamos xa máis dun ano. A verdade é que é un privilexio que toda esta xente se acerque hoxe aquí, moi contentos, queremos dar as gracias tanto ao GDR como a Guido pola organización e todo este tipo de actividades tamén para nós e para o noso turismo. El ayuntamiento y personificando el alcalde Ángel nos ha ayudado muchísimo en esta actividad, se ha implicado de manera increíble y también estamos muy agradecidos al pueblo de Guntín, tanto iniciativas públicas, privadas, todo el mundo ha querido sumarse en algún modo a la actividad de hoy. Yo soy de Colombia, llevo 2 meses en Lugo, estoy estudiando una FP para ser guía turístico, así fue que conocí a Guido y pude ser parte de su grupo de WhatsApp y por ahí he podido venir a estos paseos y lo he disfrutado muchísimo porque he podido conocer de la cultura gallega. Poco a poco he podido ir conociendo así como los pueblos cercanos a Lugo. Pois eu entereime desto polas redes sociales, polo Facebook. Eu veño de Begonte, xa estuve no paseo de Friol. O que máis me gusta é o compañerismo, poder comer todos xuntos, as rutas, os paisaxes, todo en general. Son da provincia da Coruña, do Concello de Arzúa. Coñecín este programa o ano pasado a través das redes sociais e, bueno, pois non pensei que isto que fora tan interesante, pero cando empezamos, xa iniciado o programa, empezamos en Palas de Rei, gustounos moito, entón repetimos. A verdad que tiñamos falsos prexuicios de algúns dos concellos, non pensamos que foran tan interesantes, e logo unha vez feitas as rutas, pois vimos que había moito patrimonio de natureza y también arquitectónico y todo esto. Ha sido muy importante hacer parte de estas actividades. He conocido muchísimas personas con las cuales ya hago planes aparte. Llevo 2 meses acá, ya tengo como 5 nuevos amigos y realmente ha sido gracias de estas actividades. Vas coñecendo xente, relacionaste con xente de outros lugares, vexo que hai persoas que veñen de diferentes lugares de aquí de Galicia e de fora de España, entonces que lles gusta e que repiten, que nos xuntamos e é unha maneira de coincidir e de facer e entablar amistad e facer grupo. Estos paseos son perfectos, no son, yo diría que perfectos para todo el mundo, no son muy largos y se conoce muchísimo. Xa sendo asidua ás andainas, vexo que aumenta a concurrencia cada ruta que facemos e tamén animo as persoas que non o coñecen que se apunten, que veñan, que é moi atractivo.